A semana pasada anunciábamos aquí a exposición que se iba a celebrar, ou que se iba a inaugurar o día 15 de decembro no Café Bohemio, Tecidos con Mimo, de Concha Outeiriño, que xa había estado con nos en algunha ocasión máis, e hoxe, que xa está a exposición en marcha, pois temos con nos aquí outra vez. Boas noites, Concha. Boas noites. Benvida. Estás en pleno a exposición, empezou o día 15 e termina o día 5, non? Antes de seguir adiante, porque é importante resaltar isto, a exposición ten un obxectivo especial, unha homenaxe, non? Sí, ten unha homenaxe aos 25 anos da morte do meu irmão, que realmente a firma miña comercial A. Outeiriño ven en honor a ele. Entón, bueno, fai 25 anos que il me meteu neste tinglao, fai 25 anos que il se foi, creo que fai 25 anos que desde alá onde il este sigue tirando de... O sea que meteute no tinglado e deixoute sola despois. Sí, sí, pero bueno, deixoume sola, pero deixoume ben, eu creo que me deixou ben guiada. Pero deixoute cas forzas suficientes para seguir adiante, non? Eu creo que sí, creo que sí. Porque, eu dicíaxe xa en outra ocasión, primeiro, para facer artesanía hai que facela con mimo. Daí ben o A nome. exposición, Tecidos con Mimo, eu vio no nome, é necesario dedicarlle moito mimo, facela con moito cariño para facer artesanía hoxe. Claro, máis que nada este tipo de exposición que eu fixen era como esa ternura, esa sensación que tiña o meu irmão co textil, esa forma de tocalo, esa forma de ver os tecidos, esa forma de ver os puntos. Entonces, de repente, surgiume, non sei como, pois porlle ese nome. O sea, é un mimo a ese tecido. Bueno, a exposición empezou o día 5, eu estive ali presente tamén. O día 15. O día 15, terminou o día 5, empezou o día 15 e terminou o día 5, pero sí, eu estive tamén presente ali. Dicíanme que quedabas un pouco de vacío, non? Depois de todo o que pasou, porque parece que non estiveches con todos e con toda a xente, porque estuvo moita xente, houve moita xente, foi unha gran asistencia de xente, de moitos invitados. Que che queda dese día? Sabes que pasa? Que a veces, claro, foi moito, levaba como, bueno, pois eso, casi un mes preparando este tipo de exposición, xa non só facendo tecidos, sino preparando. Cando acabou, di unha sensación de non poder estar con toda a xente, que me disculpo se en algún momento a alguén non lle saludei, non o vin, e decir, bueno, e me quedou alguén, e non invitei a este, non... Pido mil disculpas porque me encantaría que todos os amigos do meu irmão, máis todos os amigos meus, estuveran ali. Eu creo que fixen o mellor que puden, pero bueno, sempre hai algún... Ben, o acto foi moi entrañable para todos que estivemos ali, estiveron moi cómodos, o sea que en ese sentido, como anfitriona, fuixe ben. É a primeira vez que faz unha exposición deste tipo? No, xa teñamos, bueno, sola é a segunda vez. Con meu irmão habíamos feito xa varias. O que pasa é que esta puxen moito empeño en ela. Quizá por eso, por ser a homenaxe ao teu irmán. Eu creo que sí. Ben, durante os actos, durante esa inauguración, estivemos vendo modelos que estiveron paseando por ali con distinta tipo de roupa, non? Xa son teus modelos, xa traballas con eles sempre, é importante que este mini desfile, non? Entre a xente, falando coa xente, porque además é a mellor forma de ver os traxes, non? Que non por unha pasarela, senón na vida cotiá, non? Pode ser charlando, tomando un café, tomando unha copa. Tratabas ese aspecto con cuidado? Claro, eu o que quería era que a xente vira que realmente a roupa se podía por cualquier tipo de persona. Bueno, Sonia é unha compañeira miña do gimnasio, Borja tamén son compañeiros, e tratei de buscar xente normal, xente da calle. A min gustame vestir a xente normal, non el tipito fino, el guapo, non. Xente, pois como a ti, como a min, e como... E logo despois tamén, non só era vestir ese tipo de modelo, sino tamén vestir o hogar, porque hai varias partes na exposición. Ben, recibimos que a exposición dura ata o día 5 de Reyes. Ten, ademais de cumprir ese objetivo principal, que é a homenaxe a teu irmán, cumpre tamén o detalle de que, bueno, a xente que queira facer un detalle, un agarimo, un regalo, pode pasar por ali, pode ver perfectamente o que hai, pero logo, que nos que se van a encontrar os orensanos nesa exposición? Que tipo de obxectos? Son pezas, todas as pezas que fixen son todas feitas con moito mimo, e son pezas feitas únicas. Non hai ningunha peza repetida, son todos materiales nobles, son diseños moi laboriosos, moi traballados, son pezas que se a regala, bueno, hai un listado de precios, se as pezas son regaladas, van ser pezas regaladas con moito mimo, pezas, creo que con moito diseño, pezas con un material espectacular, porque utilicei materiales moi bons,
E eu creo que se queres regalar ou agasallar un regalo no Nadal, creo que é un moi bo momento. Pois mira, é un momento para ir ao café bohemio, tomarse un cafeciño, estes días xa que xa se respira festa, non? Por a cidade, por as calles, de que se pon en marcha a iluminación, a xente xa cambiamos, non? O noso semblante, o noso cariz, para ir acercarse unha tarde destas, tomar un cafeciño, un chocolate con churros, que eu teño tomado ali tamén o chocolatiño con churros, que é un chocolate exquisito, digo que é un chocolate exquisito. E máis que un escenario espectacular, porque o café bohemio é espectacular. É espectacular. Eu sempre xo dixen, nos días doxe, cos sistemas de produción e de fabricación, é rentable dedicarse á artesanía? Eu non compito non quero competir con esos grandes, vamos a ver, con grandes grupos, ni con... No, vamos a ver, eu o que fago me gusta muchísimo, eu creo que teño público para ese tipo de pezas, e vendo, bueno, e se non vendo, pues la sensación de buena que me queda en el cuerpo, pues tampouco pasa nada, o sea, deixome levar. Eu disfruto facendo artesanía, creo que o levo no corpo, mameino desde pequena co meu irmão, e creo que se o día que desaparezca, desaparecerei facendo artesanía. Igual non para vender, pero igual para min, ou igual para os meus amigos, o sea, disfruto facendo artesanía. Concretamente xa tarde, pensando que vamos a ter esta entrevista, estaba vendo un programa na televisión, estaba un artesán nunha feira, estaba vendendo unha especie de marioneta, bueno, algo así, non me fixei ben no que era, porque tiña varias cousas postas ali. E se que chegou unha señora e lle preguntou canto costaba. E lle dicen 16 euros. E dixo a señora, pois pareceme caro. Dixo a señora. Entón dicía lle, pois mira, levoume 4 horas facelo. E dicelle, e usted que se dedica? E dice, pois yo soy empleada del hogar. E canto gana, usted como cobra? Yo trabajo por horas. E canto cobra la hora? 10 euros la hora. 4 horas, 40 euros. Dice, pues mire, el mío son 4 horas y 16 euros, ¿le parece caro? Claro. Explicaba desa forma de explicar o que é a artesanía, non? O traballo e o tempo que se invirte. Pois eu te digo que cos procesos de fabricación que hai, probablemente ao mellor en tempo non, pero en calidade seguro que compites, pero ao 100%. A artesanía compite ao 100%, non? Pero o que tú dis en tempo non podes cobrar o tempo que che leva a facer unha peza. Pois eu te preguntaba se é rentable. Agora, tú sigues traballando ca escola esa que tedes? Sí, eu sigo a escola de Danta Xoaquín Lorenzo, e, bueno, compagino unha cousa ca outra. Na escola estou dando clases de teares en este momento, teño alumnas que van a aprender a tecer, e, de feito, sabes que pasa? Que as alumnas danse conta, porque o outro día estaba unha cantidade delas na exposición, e me decían, é que é barato o que vendes, claro, porque elas agora danse conta do traballo que leva a montar. É da calidade do material. É da calidade da peza. Eu dicíache, desde eses 25 anos, se volvemos aos 25 anos atrás, hacia onde evolucionou Concha como diseñadora? Hacia onde evolucionei? Non sei. Recordando os traballos primeiros, hoxe, se tu tivas que facer unha viaxe ao orixen de cando empezaches con teu irmão, e tiveras ver o que tes agora nesa exposición e o que tiñas antes, hacia onde evolucionarías? Hacia onde queres tú que evolucionas? Ou tamén, hacia onde che gustaría evolucionar como diseñadora de... A min gustame a investigación, gustame moito probar materiales nobles, probar... Hacia onde iría? Pois non sei. Eu estou aberta a todo, vamos a ver, eu cando me entra un cliente por a porta, pois me di, mira, quero isto desta maneira, ou se vai por a parte de diseño ou vai por a parte tradicional, eu intento adaptarme, eu creo que me adaptaría ao que ven, ao que foi e ao que... Dicíasme tú, nunha das entrevistas, que a roupa de liño, a xente está equivocada, que a roupa de liño vale para toda a época de ano, non? Iso é importante resaltarlo, porque a veces temos en mente que é para certo tipo de estacións, non? Todo o contrario, os materiales nobles, a maioría dos materiales nobles son térmicos. Eu, mira, esta bufanda, por exemplo, que levo eu, é liño, é a mezcla de liño. A min resultame máis quentiño, máis tierno, máis tal, o liño que alá. É moito máis acollo. Unha vez que colle a temperatura, eu no inverno nos poño no brao, porque no brao pésanme, e sin embargo no inverno ese pesor, unha vez que colle a temperatura, é espectacular. O sea, que esa idea que se ten a veces, que para determinar, incluso, dices tú, combinando, non? El lino con outro tipo de... Claro. Consigues esa prenda adecuada a estación determinada. Exacto. Bueno, esta entrevista verase tamén nas redes sociales, a xente que este ao mellor de fora, que veña por Ourense, o que era, onde te poden atopar? Porque tú tes un taller, tú traballas nun taller. Bueno, o taller
Teño na Rúa Carrerico, número 23, baixo. Logo despois, en este momento, parte das miñas pezas están no Café Bohemio. O sea, que se acerquen ali ao Café Bohemio. Os que se queiran facer, que estén pensando facer un regalo, entre que cantidades pode atopar ali regalo? Pois podes atopar desde 50 euros hasta 2.000 e pico euros. Ali hoxe podemos atopar pezas en ese sentido. O sea, que hai para todos. Hai para en Navidades hai para todos os públicos e para todas as economías tamén, non? Exacto. A xente xoven, dicirme tú que no taller tiñas unha xente xoven practicando, facendo, acude moito a xente xoven a este tipo de talleres ou está como, eu vexo moitas veces en Camariñas as palilleiras, é moi raro ver xente xoven facendo palilleiras. No tecido do lino, nos talleres que tú faz, acude xente máis xoven? Sí, teño tanto mulleres como homes. A xente xoven volve outra vez a recuperar, incluso non só en mi gremio, sino incluso en calcetas, en costura. Eu estuve facendo un curso de patronaxe e quedei alucinada a cantidad de xente xoven que volve. Eu vexo por a miña casa, a miña filla, que non sabía coser un botón, que non sabía, ahora de repente, debe ser que como está lonxe, mamá xa non está aí, pois quero aprender a coser un botón, quero aprender a coser unha basta. Entón, a xente xoven agora sí, sí se preocupa. Non sei se é problema de falta de diñeiro, pero sí está. Podría ser, además de aprender, podría ser unha profesión de futuro, podría dedicarse, ou incluso en gran escala. A produción de artesanía non dá para producir xa en gran escala, porque entón xa cambiaríamos o concepto de artesanía, non? Pero daría para un traballo, unha empresa que podan traballar 10, 15, 20 personas, podría ser rentable? Sí, mira, de feito en Santiago, na Escola de Maestro Mateo, aí se están recuperando a maioría dos oficios, están recuperando textil, están recuperando cerámica e están recuperando para facer empresas. Eu estuve traballando para algunha empresa de Madrid para facer algún diseño de pezas de roupa e tal, e sí, tú pensa que o textil empezou no tear. Entón, sí se vuelve. Tú non queres perder a túa propia identidade e faz colaboracións, non? Exacto. Estás facendo colaboracións basicamente, pero non vas a perder nunca o que... A miña identidade manual, eso non. Que homenaxe lle gustaría facer a teu irmán? Cal sería hoxe, aparte de facer esta expresión, que crees tú que sería o homenaxe máis importante que lle houbera gustado a teu irmán hoxe, que a empresa está consolidada, que te seguiches coa marca? Eu creo que eso, eu penso que o meu irmão, de feito, el montou isto, eu creo que pensando en min. Eu sempre quixen, eu cando acabei de estudiar, quixen facer Bellas Artes. Ese brau me metín no taller co meu irmão e xa non saín. O sea, eu penso que todo o que el fixo en base a que éramos moi unidos os dous, en que eu seguira con eso. Creo que o maior homenaxe que lle podo fazer ao meu irmão é despois de 33 anos que levo no taller, seguir aí. Na familia hai alguén que... Bueno, a tua filla está en Estados Unidos, non? Sigue por alá, pero gustalle, pero non, a súa idea é outra cosa. Non hai nadie na familia que poda seguir o día de mañá, nin sobrinhos, nin... Non hai nadie, o sea que cando ti cerres o taller... Non sei, igual había algún neto, non o sei, pero en principio agora estou sola, incluso ninguén dos meus irmãos, cada un ten o seu oficio e tal, non? O sea que, bueno, tú xa por a artes, para a especial que ibas a estudiar, estaba un poquinho orientado a ese camiño, ao diseño e tal. Bueno, pois eu simplemente quero que invites aos sonesanos a que pasen estes días por o Café Bohemio, que tú vas a estar por ali estes días. Eu estarei, sí. Sobre que horas? Eu estarei por a mañá a tomar un café, suelo ir por... Non tes horarios fixos para que se queren preguntar ou... Eu a partir das 7, 8 da tarde estarei por ali. De todas formas, a xente do café está preparada para informar a xente. En último caso, a min tamén poden chamar porque o taller teño cerquiña. E, bueno, o que lle digo a xente é que pase por o café, que disfrute do Café Bohemio, que é espectacular, o marco é espectacular, a xente do café, os camareiros son encantadores, teñen un café riquísimo, un chocolate riquísimo, como tú dices. Eu teño tomado de chocolate, encantan. E eu creo que as pezas que eu teño incluso se poden tocar, porque hai xente que outro día, uxa mañá, que estuve eu tomando café, me dicía unha señora, ¿puedo tocar? E digo, sí, por Dios, claro. As textiles hai que tocalos, entonces, vamos a ver, hai formas e formas de tocar. No, pero poden tocar e si
para o que necesiten, eu, en principio, estarei mañá e tarde por ali para informar a xente do que queira. Trouxeches unha pequena mostra. Que temos aí? Pois mira, isto é un centro de mesa, isto é liño fiado a mau, é o liño que nos utilizamos, é o liño que eu cosecho, porque cosechamos tamén o liño. Sí, fixemos unha produción pequena de liño. E, bueno, é un centro para un centro de mesa, é o color natural do liño. E logo isto é unha mantelería de liño de 12 servicios para unha mesa grande, agora preparada para este Nadal. É un tecido que é moi bo de lavar, que non ten problemas de, pois eso, se cae o viño, o liño bo que ten é que o liño desaparece con lavados e tal. É super troteiro, me refiro que é un material que se pode usar un mogollón de veces porque o liño non se desgasta, todo o contrario, cuanto máis o uses, ponse moito máis bonito. E, bueno, estas son dúas pezas das que se poden atopar ali se poden atopar colchas, se poden atopar xogos de cama, se pode atopar tapices, incluso hai unha lámpara de plumas, alfombras, e logo despois está a parte máis, como digo, máis elegante, entre comillas, que serían os chales, bufandas, tamén hai manteles individuais. Eu creo que hasta incluso fundas de gaita, o sea, creo que todo o que se pode facer con textil eu podo tocar. Esa cor tan bonita que é o blanco roto, só se pode obter co liño? Sí, porque non chega a ser... É unha cor tan agradecida, tan cálida, non? Claro, unha vez que o vas blanqueando, porque claro, realmente o color do liño é este, que é o area, que é un color como unha especie de terra, pero logo, claro, cando vas blanqueando, porque hai maneiras de blanquearlo, é ese que non chega a ser nin blanco, que non chega a ser nin crudo. É unha cor moi delicada, moi bonita, moi terna. Esa feira de artesanía que o ano pasado habíamos presentado, vai se volver a celebrar este ano? Sí, esperemos que sí. Esa feira de artesanía normalmente facémola en maio, facémola na Alameda, na Plaza Calle Pontevedra, que se chama, e esa suele ser coincidir co día da nai. Esperemos que este ano se faga. E o produto que levo aí é totalmente distinto ao produto que teño aquí. E por qué? Porque ali é máis comercial. E aquí é como máis de diseño. Vale, si, ali tamén para precios máis económicos, claro, exacto, máis asequible, para que a xente poda comprar un pequeno detalle. Exactamente. Bueno, pois deixote que invites os solesanos a que pasen durante estes días hasta o día de Reyes, tempo para facer unha compra, que pasen probar Bohemia, e que como diseñadora, como autora deses traballos, que é o que hai neses traballos, que é o que van a regalar nesas pezas, e a invitación a que pasen por Café Bohemia. Pois, como di o nome da exposición, moito tecido con mimo. Eu creo que as pezas están moi laboriosas, moi pensadas, e o que vos digo, se eu estou ali, saludaime, eu explicareivos o que queirades que vos explique, e, bueno, e simplemente podemos tomar un café xuntos, non hai problema. E charlar sobre o que é o liño. E charlar, exacto. Pois podías dar un monográfico ali, un día unha charla, para que a xente... Sí, ali ademais tendes, eu, bueno, fixen como unha especie de vídeo de todo o proceso do traballo de liño, está ali no Bohemio, entón, bueno, eu estou aberta e podo explicarlle a quen queira. Vamos a ver un vídeo ao final da entrevista, que vamos a ver nese vídeo? Pois é, o que che digo eu, desde a etapa do meu irmão, desde Antonio, de feito, en algunhas fotos saldrá o meu irmão, recollendo o liño, cando cosechábamos o liño, cando facíamos os tintes, e logo pezas que vou facendo, que van desaparecendo do taller, que as van levando. Que son irrepetibles. Claro, que son irrepetibles porque son pezas únicas, entón, bueno, é como unha especie de baúl de pezas. O sea, cada peza depende no momento no que estés inspirada para facer esa peza. Sí, depende como... Marcas unha línea xeral e logo vas te deixando... Me vou deixando. Como compositor, como pintor... Exacto, eu nunca sei o que sale do teatro. Seino unha vez que sale a peza a tela, porque claro, eu fago tela, unha vez que sale a peza a tela, bueno, pois isto va para isto, isto va para isto. O sea, incluso os colores, a veces quero meter un color e meto outro, eso que máis me gusta do taller, esa sensación de, guau, juego. Bueno, o artesán e o creador é así, todos, non? Pois, Concha, para nós é un placer terte aquí outra vez, seguir, porque o traballo artesán é un traballo maravilloso,
e que sigas traballando, que sigas outros 50 anos máis e que lle fagas unha homenaxe ao teu irmão dos 50 anos Escrogo Taller, que supoño que seguirás tamén. Moitas gracias a vos por darme esta oportunidade. Bueno, pois seguiremos pasando por o Café Bohemio para seguir vendo a exposición con máis calma, porque ese outro día, entre tanta xente, era imposible. Eu vin algunhas cousiñas de pasada, pero pasaremos a verla con máis detalle. Pois moitas gracias. Bueno, Concha, pois feliz ano. Igualmente, nos vemos, igualmente. E a vostedes deixamos con este vídeo que nos trouxo Concha Oteniño e volvemos con outra nova entrevista. Un saúdo e hasta dentro de uns minutos.